Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos un día máis que a información nesta xornada de luns, día 16 do mes de decembro, do mes de Nadal. Hoxe lles imos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda de esa plantación de árbores que se comenzou na xornada do sábado, merced a ese convenio entre o Concello e a empresa Grupo Malasa. Escoitaremos e miraremos unha reportaxe. Este xoves que ven, día 19, visita Papá Noel ao noso Concello. Saberemos como. E a fin de semana que ven, é dicir, este venres 20 e sábado 21, hai maxia en familia. Están a tempo a anotarse os campamentos de Nadal, estamos nos últimos días para poder facelo, e lembrar que o Roxo, o campo de fútbol de adestramentos, vai a ser un dos elexidos para o próximo Mundial 2030. Deso falaremos, como tamén de que o día 1 de xaneiro haberá chocolate con churros nos campos da feira de Cerceda e da Silva. Na tablilla colocáronse 2 radares pedagóxicos. Saberemos en que consisten e como é, e lembramos que tamén están a tempos para anotarse a clases de costura que haberá na Silva a partir do mes que ven. A ITV de Turismo se estará tamén en xaneiro en Cerceda e insistimos no servicio de información por WhatsApp municipal que o que se poden adherir e tamén sigue aberto o prazo para anotarse o programa de termalismo do Inserso. Nos deportes repasaremos os resultados deportivos da fin de semana e do tempo falaremos de que para mañán subirán as temperaturas mínimas, pero entrará nubosidade con posibilidade de algunha precipitación feble. Na xornada do pasado sábado pola mañán, con a temperatura bastante fría, se procedeu á plantación de árbores con motivo do convenio entre o Concello de Cerceda e o Grupo Malasa, un convenio de plantación de árbores. Foi este pasado sábado, dende as 10 da mañán, ali se reuniron os representantes do Concello, do Grupo Malasa, tamén do Grupo Hábitat e tamén o Grupo Nortempo. Entre eles, todos decidiron o lugar onde se iban a plantar e procederon xa a facelo dentro de especies autóctonas nos terreos do que é propietario o Concello de Cerceda, no polígono do Acevedo. Imos a ver como foi esa plantación, que, insistimos, comenzábase o sábado. Imos a ver como foi esta plantación. Ali estivo o noso compañeiro Manuel Eiris. Hoxe, como ben sabedes, vamos a plantar aquí 150 unidades de árbores autóctonas nesta zona verde. Primeiro gustaríame agradecer a colaboración de Grupo Malasa, de Fundación Nortempo, Fundación Azcor e tamén Grupo Hábitat, que van a colaborar con nós nun día como o de hoxe, non? E quixera destacar que, gracias a Dios, fai bo tempo, non vai chover, fai un pouco de frío, pero estamos en decembro, co cal é o que cabía agardar, e as distintas especies que se van a plantar pois son carballos, bidueiros, castaños, frutais, sebes varias, unha combinación así de especies autóctonas. Despois o que decimos sempre, para nós é fundamental a colaboración público-privada, esa participación do Concello, esa participación da empresa, de Malasa, que ao final busca resultados en distintos eidos, por suposto no benestar social, tamén no medio ambiente, porque esta non deixa de ser unha acción con un valor medioambiental, e sempre me gusta poñer en valor tamén a gran relevancia que ten Malasa no noso Concello. Estamos falando dunha empresa que xera no polígono industrial de Acevedo a nivel directo prácticamente 700 empregos, non? Polo tanto, a parte dese desenvolvemento económico, desa responsabilidade social que hoxe aquí se xera, tamén está a parte do emprego, que é unha parte pola que debemos loitar sempre, porque é fundamental para o desenvolvemento dos povos, para o desenvolvemento de Cerceda particularmente, e desde ese punto de vista, por suposto, o Concello sempre vai ser todo o colaborador que sea posible con esta xente que está aquí. Polo tanto, tamén agradecer, como sempre, a disposición tanto do Suso Rama, que foi un dos armadanzas dun evento deste tipo, como a Alejandro, como a Candela. Suso Rama, como ben sabedes, representante tanto do Concello como a de Malasa. Cando és representante dun Concello tan maravilloso como o de Cerceda e dunha empresa tan competitiva como a de Malasa, sin duda, pois, sínteste realizado,
estou seguro que Suso así lle pasa, que se sinte tremendamente realizado, que hoxe está aquí moi feliz e que tamén vai colaborar fortemente na plantación dos árbores con esa disposición que xa se lle ve, porque a gana de traballar á xente xa se lle ve na disposición. E a él xa se lle ve tamén, que é moi traballador. Yo soy Miguel Ángel, trabajo en la Fundación Nortempo. Queríamos dar las gracias por habernos permitido desarrollar esta actividad. Dar las gracias a los compañeros de Grupo Malasa que estáis hoy aquí, gracias a la dirección, gracias a Marketing y a Recursos Humanos que nos habéis permitido desarrollar esta acción, a todos los trabajadores y trabajadoras y peques de la familia que han apostado por pasar este 14 de diciembre con nosotros, ¿vale? Muchas gracias también a los compañeros de Habitat, que cuando los conocimos, pues la propuesta de valor de impactar en el medio ambiente con especies autóctonas mediante un voluntariado medioambiental nos pareció una acción excelente para juntarlo con nuestra misión social, ¿vale? La Fundación es una entidad que trabaja en la inclusión sociolaboral de personas en riesgo de exclusión sociolaboral de todo tipo, ¿vale? Y nos parecía una muy buena acción pues, para impactar tanto en la parte social como en la parte medioambiental a través de este voluntariado. Gracias sobre todo también al Concello de Cerceda por dejarnos el espacio y por también ponerlo muy fácil. Y nada, simplemente, muchas gracias por estar aquí y pasémoslo muy bien. Nosotros formamos parte del Grupo Naturalista Habitat, somos una entidad medioambiental que se dedica al estudio y conservación de la naturaleza. Hoy vamos, aparte de que seguramente veamos alguna cosilla que os iremos enseñando a lo largo de la mañana, pero principalmente lo que vamos a hacer es una jornada de voluntariado físico. Vamos a plantar árboles, ¿vale? Los compañeros de Azcor ya han estado con nosotros en más de una ocasión currando, y al resto, a los que no nos conocéis, pues eso, comentaros que formamos parte de eso, del Grupo Naturalista Habitat, hacemos actividades de este tipo de voluntariado, esperamos que esta sea la primera de muchas, y lo que vamos a hacer hoy aquí es intentar transformar este espacio que tenemos aquí detrás, que estaba barbecho, e irlo convirtiendo poquito a poco en un bosque lo más natural posible, ¿vale? Para ello vamos a plantar un montón de especies de árboles, creo que hay 16 especies, 14 o entre 14 y 16 especies, autóctonas todas y de cercanía, ¿vale? Es planta certificada que está sacada de aquí del entorno natural gallego, y lo que vamos a hacer es distribuirla todo por esta parcela. Ben, pois cambiamos de tema para falarlles agora da visita de Papá Noel, porque o xoves que ven, día 19, Papá Noel non quere esquecerse de vir de novo ao noso concello para estar con os máis pequenos. Xa a primeira hora da mañán, dende as 10, vai a ir, en este caso, á guardería municipal, a escola infantil Os Pillavans de Cerceda, donde estará cos máis pequeniños, algún choro haberá como sempre, pero en xeral todos estarán agradecidos porque algún agasallo lles vai a traer Papá Noel. Logo máis tarde irían tamén ao colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva, onde estarán tamén cos nenos e nenas que en algún caso levaránlle tamén aínda algunha carta a Papá Noel cos regalos que queren para o día máxica, noite máxica do 25, 24, 25. E tamén Papá Noel seguro que algún agasallo, caramelos lles levará, etc. Tamén irá ao Colexio Cruce de Cerceda e estará pola tarde no fogar de día, en este caso no xeriátrico, no fogar de día residencial de Cerceda, que será pola tarde, e tamén estarán ali agradecidos de recibir algún agasallo por parte de Papá Noel, que tamén percorrerá lugares do concello, como pode ser establecementos, etc. Eso será este xoves que ven, lembren, día 19, visita de Papá Noel, anticipándose xa para a noite máxica. E falando de maxia, pois o venres que ven e o sábado, venres 20 e sábado 21, o Concello de Cerceda programou espectáculos de maxia para toda a familia. Chámase Maxia en Familia. Xa este venres día 20 de decembro hai Rock and Magic a cargo do Mago Teto ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E o sábado, o día seguinte, sábado 21, hai unha gala de maxia a cargo do mago Dani García. Será ás 6 da tarde no Auditorio Municipal. O venres ás 7 da tarde e o sábado ás 6 da tarde. Insistimos que a entrada é gratuita, espectáculos de maxia para toda a familia.
E tamén estamos nos últimos días para anotarse o campamento de Nadal. O Concello de Cerceda organiza un campamento de Nadal que vai a transcurrir dende o 23 de decembro ata o 7 de xaneiro no Centro Cívico e no Pabellón Municipal de Cerceda para nenos escolarizados a partir de 3 anos. Será de 9 da mañán a 2 da tarde e mestúranse actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades, con actividades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña do Nadal con doces típicos, obradoiros de adornos e avalorios típicos destas datas. Todas estas actividades estarán encamiñadas a conseguir que as nenas e nenos disfruten do seu tempo de lecer mediante novas experiencias e poidan desenrolar actividades vencelladas ao Nadal no campamento e despois na casa. Xa se poden inscribir dende fai principios de mes na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. O último día será na xornada de mañán, día 17 de decembro. Sería o último día para poder anotarse. O precio é de 50 euros por todo o campamento. E como xa anunciábamos a semana pasada, que a Coruña foi elexida como unha das 11 sedes españolas do Mundial de Fútbol do ano 2030, eso conleva que o Concello de Cerceda xunto con outros 3 concellos preto da Coruña, como poden ser Ferrol, Betanzos ou Ordes, van a ser centros de adestramento para os equipos, para as seleccións que disputen os seus encontros na sede da Coruña. Todo un escaparate mundial para o Concello de Cerceda, donde, como dixemos, algunha selección mundialista se establecerá e xogará e adestrará para prepararse para os seus encontros nas instalacións deportivas do Roxo. E tamén dentro das actividades programadas polo Concello para o Nadal hai, de novo, igual que se fixo ano pasado, unha degustación de chocolate con churros Cerceda e na Silva. O 1 de xaneiro, o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de chocolate con churros de 10 da mañán a 2 da tarde nos campos da feira de Cerceda e da Silva. Eso será o día 1º de ano, 1 de xaneiro, para que todos xuntos con chocolate e con churros podan estrear o ano novo. E como decíamos tamén nos titulares, e xa falamos o pasado venres, instaláronse 2 radares pedagóxicos na tablilla. Imos a ver en que consisten, porque un radar pedagóxico é un dispositivo diseñado para amosar a velocidade dos vehículos en tempo real, co obxectivo de concienciar os condutores sobre o seu comportamento e fomentar unha condución máis segura. Non implica sanción, sino que é un aviso visual da velocidade na que está en ese instante transcurrindo o vehículo e, lóxicamente, se supera a permitida, estaría cometendo unha infracción. A recta da tablilla é un dos puntos de maior peligrosidade da contorna. É unha actuación que se produce semanas despois da reunión que mantiveron os rexidores de Cerceda e de Tordolla, que a subdelegada do Goberno, María Rivas, e na mesma expresaron a súa preocupación poñendo en mans das persoas profesionais a posta en marcha dunha medida que busque concienciar e reducir a siniestrabilidade na zona. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, destacou a colaboración institucional entre os concellos de Cerceda e de Tordolla e a subdelegada do Goberno. En canto ás clases de costura na Silva, que vimos anunciando xa, lembrar que vayan a comenzar o día 8 de xaneiro do ano que ven. Van a ser os luns e os mércores de 3:30 da tarde a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. As inscripcións van a estar abertas ata o 27 deste mes de decembro. Poden facelo no rexistro do Concello na planta baixa polas mañáns ou por sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Atoparán aí tamén na web municipal un formulario de inscripción para as actividades web do Concello. Os precios, o precio para aqueles nenos e nenas menores de 12 anos será de 12 euros o mes e para os maiores de 12 anos será de 17 euros o mes. A ITV de Turismos vai a estar en Cerceda. Se vostede quere pasar a revisión do seu coche, que sepa que pode pasalo en Cerceda os días 20, 21 e 22 do vindeiro mes, en xaneiro, no Acevedo, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, onde soen poñerse ali a unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Poden pedir cita previa no 981 92 80 80 ou, se queren, poden a través da web www.citv.com no apartado de cita previa.
En canto ao Servizo de Información por WhatsApp municipal, volvemos a insistir nelo porque o Concello de Cerceda xa ten en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre os eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta o máis sinxelo é utilizar un código QR que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda ou atoparán tamén nas súas redes sociais. Un código QR coa que directamente xa pasarían a estar e a pertenecer ao grupo de mensaxes do Concello de Cerceda. Hai que ter a aplicación WhatsApp instalada no móvil, esa sería o xeito máis sinxelo, a través de un código QR. Si non, tamén poderían facelo incluindo na súa axenda do teléfono o número 609 43 10 78, 609 43 10 78, e aí mandar un mensaxe solicitando que o incluyan no WhatsApp do Concello. Pero insistimos, o máis sinxelo é a través de un código QR. A partir de aí xa recibirían os mensaxes do Concello, un servicio que é unidireccional, polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través dese número de WhatsApp. Por último, recordamosles que o Inserso abriu a semana pasada o plazo para solicitar as plazas no programa de termalismo do Inserso correspondente ao primeiro turno, que vai de febreiro a agosto, o turno de febreiro a agosto do ano que ven. Este programa, que busca ofrecer tratamentos preventivos e rehabilitadoras ás persoas maiores, conta con unha oferta de 197.000 plazas e 84 balnearios distribuídos por toda España. Decir que as plazas, o prazo estará aberto nesta primeira das tandas, o prazo estará aberto ata o 9 de xaneiro. É para o primeiro turno, que vai, insistimos, ata agosto. Logo, o segundo turno, o plazo sería ata o 15 de maio. Hai que cumplir os requisitos de ser pensionista de xubilación, incapacidade permanente ou viudedade a partir dos 55 anos, así como aqueles pensionistas por outros conceptos ou quenes reciban prestacións de desemprego a partir dos 60 anos. O Inserso asegurou que todas as persoas que cumplan estes requisitos recibirán no seu domicilio unha folla de solicitude e unha relación dos balnearios para poder elexir. As estancias que se ofrecen neste programa teñen unha duración de 10 días e os precios varían entre os 302 e os 453 euros. Si queren solicitalo ou que lle axuden a facelo, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello de Cerceda. Están na terceira planta polas mañáns ou poden pedir cita previa no 981 68 60 68. E luns sabemos dos resultados da fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola segunda categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas perdía na casa, se veía sorprendido polo Sada. Queixas 1, Sada 4. O descanso se chegaba con empate a un tanto, pero que marcou un pouco de vir do encontro foron as expulsións, xa que o Queixas ao final rematou con 2 homes menos. Xa na segunda mitade o Queixas tivo que xugar prácticamente con un home menos dende o minuto 30. Aínda así, o Queixas se adiantaba no marcador por medio de Antón, empataba o Sada nos últimos encontros, os últimos minutos da primeira metade, se chegaba empate a un tanto. O Queixas xa tiña un home menos. E na segunda metade habería outra expulsión por parte do Queixas e o Sada aproveitaría para vencer, aínda que xa vencía 1-2, aproveitaría para sentenciar e levarse os 3 puntos neste polémico encontro, do que o Queixas se viu perxudicado, segundo decían, pola actuación do colexiado. Queixas 1, Sada 4 foi o resultado de esta fin de semana do equipo do Queixas, que aínda así está terceiro na clasificación, a tan só un punto dos primeiros clasificados, moitísima igualdade para loitar polo ascenso nesta categoría na que o Queixas ten moitísimas posibilidades, o equipo de Pablo. Nos imos á terceira categoría, Galicia. Os tres equipos do noso concello tiveron estes resultados. O Samartiño perdía na casa por 0-3 contra o Vila de Ordes. Samartiño, que viña de 2 encontros, 2 vitorias consecutivas, tamén se veía sorprendido polo equipo do Vila de Ordes. Samartiño 0, Vila de Ordes 3. O descanso
0-0 era o resultado, con ocasións para o San Martiño, non se materializaron, algo que se fixo o Vila de Ordes na segunda metade, que conseguiu evidentemente levarse os 3 puntos merced a eses 3 tantos. Pola súa parte, o Atlético Cercedense venceu claramente o Abellá. Abellá 0, Atlético Cercedense 2. O descanso se chegaba con empate a 0 tantos e na segunda metade se adiantaba o Atlético Cercedense por medio de Marcos Rodríguez e despois a sentencia non chegaría prácticamente ata remate do encontro por medio de Chousa. 3 puntos importantes para o Atlético Cercedense que aspira a estar entre os máis alto, na parte máis alta da clasificación para lograr o ascenso. E o Rodís empataba na casa contra o Bizoño B. Rodís 1, Bizoño B 1. O descanso xa se chegaba con empate a un tanto, con tanto acadado por Abel, e sumou un punto máis o Rodís na casa para tamén subir postos na clasificación. En canto aos xuvenís, falamos do fútbol de base do Atlético Cercedense, vitoria aplastante, Atlético Cercedense xuvenil 7, Almeiras 0. Xa no descanso vencían por 3 tantos a 0 o equipo xuvenil, con tantos acadados por Cristian, por Daniel Bamonde, por Diego Ramos, por Jorge, por Hugo Cernadas, por Hugo Vázquez e por Samuel. 7-0 foi o resultado dos xuvenís. Os cadetes tamén venceron, Atlético Cercedense 3, cadetes, Curtis 0. No descanso xa vencían por 2 tantos a 0, os tantos do Atlético Cercedense acadados por Antón, por Raúl e por Samuel. Os infantís, en este caso, pois tamén conseguían ou perdían pola mínima na Coruña contra o Coruña Arboco. 3-2 foi o resultado. En este caso, o descanso se chegaba con empate a 2 tantos, pero na segunda mitade acadaba o equipo local o tanto da victoria. Os goles acadados por Atlético Cercedense infantil foron de Oriol, outro foi en propia porta. Os máis pequenos, pois os alevíns vencían por 3-2 contra o Ordes B. Atlético Cercedense Alevín 3, Ordes B 2. O equipo alevín do Atlético Cercedense que está tamén na parte alta da clasificación, encabezando a mesma, tentando de subir de categoría. O mismo que os benxamíns, que empataban na casa a 4 tantos o equipo A. Atlético Cercedense A 4, Carral C 4, na categoría Benxamín. O equipo B, o Atlético Cercedense B, vencía claramente por 8 tantos a 2 o Carral B. O equipo A tamén está na parte alta da clasificación. O igual que están os prebenxamíns, que vencían de novo, en este caso en Betanzos. Betanzos 0, Atlético Cercedense 1, unha nova victoria. Todos son victorias para os prebenxamíns que encabezan claramente a clasificación. E no fútbol femenino, en fútbol 7, victoria para o equipo de Cerceda, Sporting Burgo 0, Atlético Cercedense femenino 2. Magnífica victoria cos tantos de Alba e outro en propia porta que supoñeron 3 puntos para a casa para o equipo cercedense. Xa no fútbol de veteranos, os maiores na segunda división de veteranos, Batallador 8, Cerceda de veteranos 1, sin paliativos, sin, este caso, opcións para o equipo cercedense. O tanto foi de Óscar Bao. Na segunda B de veteranos, Pallosaco 1, San Martiño 1 foi o resultado, un punto máis para San Martiño na loita polo ascenso, e o Rodís de veteranos perdía na casa por 0-3 contra o Marino de Mera. En canto tempo, mañán mércores, mellor dito, mañán martes, o anticiclón retírase cara ao Mediterráneo, permitindo o achegamento das borrascas atlánticas. Así, o ceo vai a estar parcialmente anubrado mañán, con algunha precipitación máis probables na mitade oeste de Galicia co avance da xornada. As temperaturas experimentarán un ascenso, especialmente moderado nas mínimas, e as máximas ascenderán lixeiramente. O vento vai a solpar de componente sur, con intervalos fortes e refachos moi fortes próximos ao litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.